Ola, bo día, benvidos a outro webinar do programa Gastronomía no Camiño impulsado por Turismo de Galicia. O programa Gastronomía no Camiño nace co obxectivo principal de ofrecerlle ás empresas de restauración de Galicia ferramentas e conceptos que lle permitan mellorar as súas praxes cara a unha transformación sustentable dos seus establecementos. A través destes webinars tentaremos reflexionar sobre os valores máis demandados polos clientes na actualidade e como adaptar esas novas demandas ao noso negocio, entre outras cousas. Hoxe continuamos co sexto e último webinar que celebraremos antes do verán, titulado Certificación de calidade de ámbito local e privado, dunha serie de 9 webinars que iniciamos o pasado 20 de abril. Como dicimos, este é o último webinar deste programa que se leva a cabo antes do verán e retomaremos a actividade despois deste verán, onde se impartirán os 3 webinars que quedan do programa. Hoxe contamos con 3 relatores, unha vez máis Rocío García de Slow Food Compostela, que dirixirá a charla, e que estará acompañada por Cristina Costa de Adega Marqués de Uzoja da DO Rías Baixas e Jorge Gago do restaurante A Maceta de Santiago de Compostela. Bos días aos 3. Buenos días. Como sempre, recordarvos aos que participáis nos webinars que a sesión está a ser grabada e que a teredes subida a nosa canle de YouTube mañá mesmo. A nosa canle é CSHG Teleformación. De todas formas, xa vos pasaremos o enlace. E tamén, para esta sesión, utilizaremos o chat como método de comunicación cos relatores. Se queres plantexar algunha cuestión ou comentario, deixadeo no chat na parte dereita da vosa pantalla e ten en conta que seleccionades como destinatario da vosa pregunta a todos, para que todos os relatores e participantes a poidan ler. Tamén recordarvos que unha vez finalizado o webinar, nos vindeiros días vos daremos acceso á plataforma de teleformación de Turismo de Galicia, onde ubicaremos o material do webinar e un test de autoevaluación necesario para obter un certificado correspondiente a esta formación. As que participastes nos primeiros webinars xa tedes o acceso, entón xa non vos chegará, simplemente os chegará un aviso de que tedes un novo curso disponible. Demais, cedo a palabra a Rocío e moitas grazas. Moitas gracias a vos tamén, para o centro. Bos días outra vez a todos os que xa sei que algúns polos comentarios que vexo siguen dunha semana para outra. Como nos dicían, esta é a sexta, esta é a última que imos ter antes de retomar despois a formación despois de verán. E hoxe seguimos a falar de certificados, comenzamos a falar de certificados xa en varias sesións anteriores. Falamos o primeiro son certificados que eran de raza 100% autóctona, logo falamos dos certificados de ámbito europeo na sesión anterior, e hoxe, aínda que temos pinceladas de algúns dos de ámbito europeo para refrescar sobre todo sobre familias de alimentos que imos a falar hoxe, imos a falar de resto de certificacións que podemos atopar no mercado e que, de feito, en moitos casos, probablemente xa estemos a consumir, pero non sepamos moi ben que ámbito teñen, quen está detrás, quen certifica e que tipo de produtos podemos atopar certificados. Entón, vou compartir a presentación para que podamos comenzar a falar de eles. Como vos dicía, a anterior sesión o que falamos son dos certificados estandarizados a nivel europeo, o que se chaman os certificados de calidade diferenciada. Facemos unha breve pincelada para que teñamos claras as diferencias dos certificados cos que ximos a falar hoxe. Serían as denominacións de orixe protegidas, as indicacións xeográficas protegidas e as especialidades tradicionais garantidas. Estes 3 certificados podémolos atopar en toda Europa. Quen responde por eles en última instancia sería a propia Comisión Europea, a propia Unión Europea. A legislación é común a todos os países onde podemos atopar este tipo de certificados. Outro certificado que tamén está estandarizado na Unión Europea, que por iso na última instancia tamén responde desde a súa organización por el, serían os certificados ecolóxicos. Lembrade
todas as certificacións que sexan ecolóxicos, biolóxicos ou orgánicos teñen que vir avaladas por este tipo de certificación para que se comercialicen dentro da Unión Europea. Estes 4 certificados, como vos digo, son os estandarizados a este nivel, pero hoxe imos falar de outro tipo de certificados que chamamos no título locais porque non estandarizados a este tipo de Comunidade Económica Europea. Imos a falar de certificados que traballan en todo o mundo e imos a falar de certificados moito máis cativos que teñen un ámbito moito máis local, vale? Un dos primeiros problemas que quero falar acerca dos certificados e sobre todo cos produtos do mar, que xa saliron algunhas pinceladas sobre todo de preguntas na xornada anterior, é o tema de certificar produtos do mar. Certificar a pesca é do máis complicado que podemos atopar nas certificacións alimentarias. Para que vos fagades unha idea, é todo o contrario a cando traballamos en terra. Por exemplo, para que unha variedade non se extinga, en terra o que temos que fomentar é o consumo desta variedade para que a xente siga a producir, ou se unha raza tamén, unha raza animal tamén, tense que fomentar o consumo deste animal para que os gandeiros sigan a traballar con eles. Mentras que no mar é todo o contrario, cando temos problemas de extinción nunha especie, ou incluso dentro dunha especie de unha pequena variedade, o que temos é que prohibir a captura deste animal. Porque a realidade é que cando estamos a falar de pesca salvaxe, acuicultura xa falaremos tamén dela e vai por outro lado, pero na pesca salvaxe nós temos moi pouquinho control de produción desta variedade. E trabállase, como vos digo, ao revés, por exemplo, cando nós temos unha especie invasora que está a colonizar zonas que non lle corresponden, moitas veces co problema que temos do transporte marítimo, o que nos vemos é que ás veces ese propio transporte marítimo leva unha variedade a mellor dun peixe, dun molusco, do que sexa, pode estar a invadir outro hábitat que non lle corresponde, non ten un depredador ali, esténdese e acaba colonizando o hábitat de outros animais. Neste tipo de casos, por exemplo, o que se fai é fomentar o consumo alimentario desta variedade para que os pescadores a capturen e funcionen como propio sistema de control, que nese caso a propia industria pesqueira funcione como depredador non natural desta especie. Para que vos fagades unha idea, poñovos estes exemplos para que vexades o complicado que legislar e regular este tipo de alimentos. Aparte do problema de que ou non ter un perímetro físico que podamos acotar, quero dicir, o peixe móvese, dalle igual que sexa unha zona FAO ou outra, ou que sexa aguas internacionais ou nacionais, por este tipo de cousas non imos atopar un certificado estandarizado a nivel nin mundial, nin autonómico, imos a ver hoxe algún, nin nacional que regule a pesca salvaxe. É moi complicado, polo tanto, hoxe vou vos mostrar as distintas certificacións que podemos atopar no mercado. Imos ver por que moitas van a ser de ámbito privado e moitas veces xurden dende ONGs que traballan en pesca sostible e como topamos a maiores certificados públicos, como por exemplo, vamos a ver algún agora, pero que traballa dun xeito moi local. Entón, un dos primeiros certificados que imos a falar e que seguro que coñecemos casi todos é o de pesca de rías. Este foi un certificado que se desenvolveu por parte da Xunta, polo tanto ten un ámbito autonómico, non é certificado que imos atopar en toda España. En toda España podemos atopar o produto certificado. E, de feito, o pescado de Galicia ten moita zona, como moitos outros produtos da nosa terra, e é un produto moi valorado, pero o que quero dicir é que no resto de España non atopamos pesca de rías, por exemplo, nas costas catalanas, vale? O certificado de pesca de rías, que de feito se desenvolveu xa fai case 15 anos, calou moi ben, supuxo unha ferramenta de localización e de trazabilidade para ese pescado salvaxe que se capturaba nas nosas rías e na nosa costa, e que ata aquel momento non había ningunha ferramenta que me permitira realmente identificalo. Si é certo que había ferramenta legal de trazabilidade alimentaria, o que digamos a tarxeta obligatoria que me tiña que dicir de que porto viña ese pescado, pero non onde fora capturado, vale? Esa información non chegaba ao consumidor dun xeito fácil. Polo tanto, a ferramenta de pesca de rías que se desenvolveu dende a Xunta foi moi útil. Que significa realmente pesca de rías? Que queremos dicir con pesca de rías? Todo o que pescado que está pescado nas nosas rías ten automáticamente esa certificación? Non.
Como todas as certificacións teñen uns protocolos, os armadores, os responsables deses barcos teñense que certificar, teñense que someter a unha serie de auditorías que certifiquen que efectivamente é un marisqueo ou unha pesca de baixura que están desembarcados nas costas de Galicia. A zona FAO onde se traballa é a zona FAO 27. Non sei se sabedes un pouco como funcionan as zonas FAO, dende a ONU, a xenta da Axencia de Alimentación da ONU, o que se fixo foi como parcelar, por dicilo de algún xeito, todas as augas, de tal xeito que se poidan regular e que se poidan definir exactamente ata onde chegan esas zonas. Entonces, a zona FAO, por exemplo, no noso caso, cóllenos dende Galicia a un chisquiño do norte de Portugal. Esa é a zona donde se un armador quere se certificar con pesca de rías, para que poida vender ese produto último, ten que poder traballar. Ten que ser unha pesca artesá, non pode ser unha pesca, por exemplo, que sexa moi nociva co medio ambiente, ten ese matiz de sustentabilidade, aínda que non se chame ecolóxico e non sexa un certificado ecolóxico como tal. E en canto a que me certifica esta pesca de rías, podemos atopar produtos finais certificados, ben sexa pescado fresco, conxelado, transformados ou elaborados. Quero dicir, podemos atopar no mercado algún produto que, por exemplo, sexa de algún pescado noso que se fixe unha hamburguesa, por dicilo de algún xeito, non? Ou barriñas conxeladas ou un produto precociñado, vale? Aínda así, aínda que non se venda fresco, podemos atopar no mercado un produto con esta certificación. E despois, a última labor que fai dende Pesca de Rías é que precisamente distingue os restaurantes, os establecementos de hostelería, pescadeirías que venden estes produtos ou incluso tendas online que funcionan case como pescadeirías, como despachos de pescado, deste tipo de produtos, que tamén se poden adherir, co cal o que fan é garantizar toda a trazabilidade, é dicir, o pescado dende que sale das nosas rías ata que chega ao consumidor final, garántese toda esa trazabilidade de que efectivamente este é un pescado de pesca de rías. Entón, para iso, hoxe imos a contar con Jorge, do restaurante A Maceta, que fíxonos un grandísimo favor, que pillamos así un pouco a tiro de mata, para que nos conte realmente a súa experiencia, porque el é o responsable deste restaurante aquí en Santiago de Compostela, que se chama Maceta, que está adherido aos establecementos que funcionan baixo o selo de pesca de rías. Así que, hola, bo día, Jorge. Hola, buenos días. Nada, que tal? Contanos un pouco a túa experiencia, por que te decidiches a asociarte á pesca de rías. Bueno, esta experiencia es muy fácil. Galicia tiene una cierta calidad en productos que otras comunidades no se pueden asemejar y por eso nosotros queremos, ahora que ha nacido el sello y empieza a ser bastante conocido, que lleva sobre unos 10, 15 años y aún cuesta a veces escuchar hablar de él, ahora ya menos, pues eso es lo que queríamos, que ¿por qué nosotros tenemos este marisco y por qué tenemos nosotros estos pescados? Como hablabas tú antes, la Unión Europea lo que hizo fue hacer como plataformas marinas, ¿no? De dónde está cada pescado. Nosotros tenemos la suerte de vivir en un rinconcito donde existe una floración marina, que los cambios de presiones hacen que el plancton se levante y nuestras rías, que están situadas como un poquito escarpadas hacia la izquierda, hace que todo se vaya quedando ahí. Hay una gran frase de un cocinero que es: no eres lo que comes, tú eres lo que comes, lo que tú te comes. O sea, si lo que tú te comes está bien alimentado, tú vas a estar bien alimentado. Y eso, un claro ejemplo es Galicia, porque el pescado está muy bien alimentado, el marisco está muy bien alimentado, y no es lo mismo, por ejemplo, un pulpo de Marruecos que un pulpo gallego. Genéticamente es lo mismo, es el mismo pulpo genéticamente, pero uno vive en un desierto marino y el otro vive entre rocas, comiendo nécoras y viviendo de una manera un poquito más salvaje, si me permites. Entonces, nosotros sí que queríamos ya no solo trabajar el producto y certificar que realmente el producto que estamos trabajando sea el gallego, sino darle la importancia y el valor de lo que está detrás de Pesca de Rías, que es todos esos artesanos que salen a pescar y que no quieren engañar a nadie. Todo este conjunto de gente que hace que Galicia esté tan bien situada en el mapa a nivel de productos,
de una manera tan sostenible. Y por eso nosotros queríamos ser de pesca de rías. Precisamente por eso, no por el hecho de no engañar o no, sino por darle todo ese valor de lo bueno que es Galicia. Para mí Galicia en este sentido es potencia mundial, lo digo sin ningún tipo de problema. Sí, de feito, o que falabas ti do pulpo, o sea, é algo, unha discusión eterna e que me creí no Carballiño, que ali temos moitas pulpeiras e tristemente as pulpeiras de Carballiño moitas veces acaban preferindo o pulpo de Mauritania, cando o pulpo galego noso, que como diste, come, xa o pulpo xa come marisco, xa está el mantido a base de marisco, ten outra dureza da carne, ten outro sabor, ten outra color, entonces, claro, todas as propiedades organoléticas van ser distintas. Sí, sí, totalmente. O sea, es como un salmonete de roca o otro que ande más por el fango. No tiene nada que ver. Al final es el mismo producto, pero alimentado de diferente manera. Y ya te digo, la alimentación es súper importante, tanto para nosotros, que bueno, puedes sufrir ciertos cambios según cómo te alimentes. Imagínate lo que comes. Si lo que tú comes está mal alimentado, tú vas a estar mal alimentado, aunque creas que tú te estás alimentando bien. No, eso. Entonces, bueno, nosotros estamos en esa plataforma marina que es tan importante en el resto Mm. del mundo. Creo que solo nosotros y Perú tiene esta floración. Bueno, somos los pocos que nos aprovechamos de la floración marina y tiene un sentido, ¿no? Que aparte, pesca de rías lo que hace es no esquilmar, no lo que hablabas tú Exactamente. antes. Es Sí, de, muy, de muy hecho, importante. de hecho, Dime, desde dime. la Unión, no, que precisamente desde la Unión Europea, pues se ponía esta imagen, se reconoció esta buena praxis de pesca de rías porque supone el reconocimiento de lo que estamos hablando, de todas esas buenas praxis de esos pequeños pescadores, porque hay que recordar que nosotros en Galicia tenemos más licencias de pesca que en el resto de Europa, precisamente porque aquí no tenemos un gran armador, ya no cabría, ¿no? Un gran barco en Ujú. las rías, no, son pequeños artesanos de pequeños pescadores artesanos que trabajan de esta manera que tiene un impacto muchísimo más leve que lo que pueden ser otras técnicas pues de arrastre o técnicas incluso donde se levanta todo ese suelo marino, ¿no? Son técnicas mucho más respetuosas. Y tú ves que después el cliente empieza a conocer y valorar este tipo de certificaciones. Sí, yo creo que cada vez más la gente lo demanda, tanto con eso como con otros productos como el atún rojo y etcétera. Sí que quieren una certificación de lo que está comiendo. Hay que quitarse a veces malas ideas de la cabeza. Por ejemplo, el pulpo ahora está en veda, tiene 3 meses de veda, 3 meses y pico, no podría haber pulpo, pero sí que es cierto que un producto como el pulpo, que se congela, sí que hay durante esos 3 meses abastecimiento de pulpo gallego, que ya está, hay empresas que se dedican a eso, como bien decías tú. Pesca de rías no solo es un producto fresco, pesca de rías es Sí, una claro, lata de conservas que viene exactamente, sí. de un pescado de pesca de rías y todo eso. Entonces, ahí creo que es donde la gente puede tener un poco de confusión de llegar a un restaurante y decir, pero ¿cómo me están dando un pulpo si ahora no hay pulpo? Pues no lo hay, pero hay otros métodos para llegar a ese pulpo. Otra cosa es que no hubiera jurel y tú comer jurel. Ese jurel seguramente no sea Claro, gallego. O la xarda, pues pescados que tienen un estadio muy cortito, el bonito de Burela. Entonces, esas cositas, nosotros tener este sello detrás, aparte de la trazabilidad, que ahora ellos lo que hacen es con el código QR, pues tú ves la zona, quién lo pesca y también el arte de la pesca, cómo se ha pescado, que eso es bastante interesante. sí, Ya es te muy digo, te dan una importante. seguridad que no te da otra cosa. Y después vosotros a la hora de comprar, por ejemplo, notas un incremento de precio claro, en tu proveedor. Quiero decir, un Eh, pescado que viene de pesca de rías te resulta a ti más caro que uno que no. No debería ser más caro, porque por desgracia hay ese tipo de juegos, ¿no? El tira y afloja de toda la vida del hostelero, del pescadero, el carnicero Sí, y todo este mundo. Y a veces también ellos por desconocimiento. ¿Por qué el de al lado está vendiendo el jurel, una jurela de kilo a 8,50 y yo la tengo a 6? Porque, ojo, primero hay que ver de dónde viene esa jurela, quién ha pescado esa claro. jurela, y después comerse también la jurela para saber. Para saber la diferencia, Entonces, claro.
Yo creo que ahora, bueno, la relación entre un hostelero y su pescadero, pues es bastante estrecha y hay como una línea entre profesionalidad y amistad ya. Entonces, creo que esos precios, ellos se bajan un poquito, ganan un poquito menos para que nosotros tengamos un poquito más de calidad y continuidad a la hora de comprar. Correcto. Entonces, diferencia real, no hay demasiada. Puede haberla para un consumidor de la calle, que vaya y que sí que note diferencia. Para alguien de hostelería, la diferencia es menor. Pues yo creo que, no sé si quieres comentar algo más de un poco de tu relación, pero yo creo que ya nos hicimos un poco una idea eso del valor de la pesca tan maravillosa que tenemos aquí y de la labor que hace precisamente esta herramienta de trazabilidad, ¿no? Desde, como bien decías, ¿no? De dónde se pesca, con qué arte, a dónde llega, a dónde se vende y dónde lo puede consumir el consumidor final. Sí, nada, como apunte que tanto en Pesca de Rías, en su página web, pues puedes encontrarte también pues un montón de noticias del día a día, de ver cómo va un poquito nuestras costas, que esto es súper interesante. Con un minuto que le eches al día, te pones un poquito eso, al día de quién acaba de entrar en la certificación o un montón de cosas más. Y la verdad es que es una herramienta que para nosotros es muy, muy útil, porque estás a golpe de clic de estar informado. Acaban de preguntar por el chat qué condiciones piden desde Pesca de Rías para que un restaurante se pueda adherir a la marca. Pues tienes el formulario precisamente en la web esta que te comento Estupendo. y sí, es seguir, creo que tres normas muy fáciles. Una, que más del 80% del pescado que tú consumas sea de pesca de rías, que en cualquier momento te pueda venir una inspección y tú asegurar esta certificación. Y la otra no lo recuerdo muy claro, pero son tres normas bastante sencillas de cumplir. Que tú si realmente quieres entrar dentro de adherirte a pescaderías, es bastante sencillo porque ya comprarías pescaderías. Después sí que tienes otro formulario un poquito más extenso, pero es más que nada para que Pesca de Rías tenga información sobre tu negocio, hacia qué clientes llegas, etcétera, Claro. etcétera. ¿Cuál es el producto que tú más usas y tal? Porque ellos también tienen sus estudios internos, pero cómo adherirse realmente es sencillo si tú realmente usas Pesca de Rías. Claro, yo me imagino que también es una relación de reciprocidad. A vosotros os dan una visibilidad desde su propia página, de los establecimientos que tienen esas buenas praxis, como bien decíamos, que apoyan esa producción de pesca artesanal, y a ellos también le dais la información probablemente de en qué épocas piden más pescado, a lo mejor, o eso, a qué sector de mercado está llegando, qué demandas hay, ¿no? O incluso a lo mejor os podrá, no sé si a lo mejor en algún momento os hacen algún cuestionario de problemáticas que habéis tenido con algún abastecimiento o con algún producto en general. Sí, de vez en cuando llega algún cuestionario para, bueno, Claro, ellos también hacerse una idea de cómo está el claro. mercado, pero yo creo que tiro yo más de ellos que ellos de mí, porque yo Bueno, tengo pero contacto con Ana Pérez, que es la que, bueno, sí, lleva en mi caso todo lo de pesca de rías, y siempre le pregunto, oye, la diferencia entre este pescado y este, ¿cuál sería? Por ejemplo, con el salmonete de roca, las diferencias que hay, esas franjas amarillas, tal, cómo identificar ciertos productos. ¿Qué temporada es la mejor? Si de verdad las noticias que veo son verdad o son bulo. claro. Tener esa información de primera mano, poder llegar también a tú tener esa información tan rápido, es súper útil que si yo no estuviera dentro de Pescada de Rías, a lo mejor me costaba un poquito más encontrarlo. Claro. O incluso ellos cuelgan alguna receta, también he visto desde su página web, que a lo mejor también puede dar ideas, ¿no? De cómo trabajar, como lo que dices tú, con una variedad o con otra. Sí, sí, eso la verdad es que es un lujo y me gusta mucho que lo digas porque varias recetas son nuestras y son nuestras Ah, fotos las que pues aparecen. me Entonces, parece, me parece que es importante decirlo entonces también, sí. La labor de puesta en valor de un producto como el pescado gallego tiene que ser alabado por todas partes. Bueno, pues muchísimas gracias, Jorge, por tu intervención y nada, pues eso, que seguimos en contacto y eso, gracias por el aporte. nada, a vosotros. Gracias. Bueno, pues siguiendo con pesca de rías precisamente, más o menos ha quedado claro cómo funciona pesca de rías, os repaso.
brevemente, tiene que ser pescado de las costas gallegas, perdón, ten que ser, volvo a falar en galego, ten que ser pescado das costas gallegas cunhas prácticas que sexan artesáns, que sexan mínimamente invasivas con todo ese medio. Pode ser pescado fresco, congelado, transformado e elaborado, non ten por que ser somente pescado fresco, hai esa trazabilidade. Pero a maiores desta certificación, que como vos digo, e como podedes ver, xa foi destacado por parte da Unión Europea da labor tan grande que se fixo para certificar, para distinguir este produto, que ata entonces non había unha ferramenta pública que pudiera certificalo, o que atopamos foi que se lle deu un valor engadido máis, que se fixo por parte da UISC, da Universidade de Santiago de Compostela, desenvolverse outra certificación en paralelo que se chama Pesca en Verde, que o que fai é distinguir o pescado, que aparte de estar capturado nas nosas costas galegas, ten un plus de sustentabilidade. Como calcula? O que fixo foi un cálculo de pegada de carbono, é dicir, de canta enerxía se gastou para pescar ese pescado en concreto, e comparalo co outro índice que se chama o retorno enerxético, que é basicamente cantas calorías nos daría ese pescalo ou comelo. Entonces, o que se fai unha comparativa de a enerxía que nós empregamos para pescalo comparado ca enerxía que a nos aporta como alimento, se cumple ese balance, daríaselle a distinción de pesca en verde. Por lo tanto, a día de hoxe no mercado podemos atopar dous tipos de selos no mesmo peixe, sempre cando pase as dúas auditorías. É dicir, un mesmo armador que xa está dado de alta en pesca de rías, que xa cumple esas técnicas artesanais, se cumple maiores, a parte de pesca en verde, pode chegar con eses dous selos distintivos. Este é un selo que, como vos digo, leva poucos anos de andadura, mentras que pesca de ría xa se coñece moito máis, o consumidor final xa o coñece, a hostelería tamén, pesca en verde non, pero para min hoxe era un escaparate bastante importante para contárvolo, porque ides a comenzar, moitas veces, se xa consumides este tipo de produtos, a recibir os dous selos nese pescado. Como vos digo, un o que mira son a localización de onde ven, e as praxis con que se colleron. E outro que mira é o impacto enerxético que nos aporta. Ese sería o de pesca en verde. Pesca en verde non ten esa rede, por exemplo, de restaurantes, podería traballar con máis asociada a máis certificacións, neste caso ímola atopar en Galicia, pero probablemente comencemos a topar outro tipo de produtos que veñen de outra parte del mundo que tamén poden empezar a traballar con pesca en verde. Seguindo cas certificacións que nos podemos atopar en Galicia de pesca, solo por dar unha pincelada, porque a día de hoxe xa vos digo que non imos falar máis das DOCs, lembrovos que outras das cousas que teñen esa trazabilidade son a produción de mexilóns, que si ten unha DOP, que como falamos na sesión anterior, sería a denominación de origen protexida, é dicir, o marisco que saia das bateas galegas que este dado de alta como produción, pode ter esta certificación que garantice que está aquí cultivado, aquí elaborado e aquí envasado, vale? Eso é que era a DOP. E, como vos dicía, como vedes, isto é un chisquiño complicado de certificar a pesca, o CRAEGA non pode certificar, perdón, nin o CRAEGA, nin as certificacións ecolóxicas estandarizadas a nivel europeo non teñen a ferramenta de poder certificar unha pesca salvaxe. Por eso, houve a necesidade de crear pesca de rías, porque non había un xeito de certificar esta pesca. O que pode certificar o CRAEGA, que sería o Consello Regulador Galego, como o resto de certificacións europeas, son a pesca de acuicultura. Aí sí se pode certificar. Esta pesca de acuicultura, como xa saberedes, son crías de pescado, perdón, son crías de produtos do mar, poden ser acuicultura, chámase, por exemplo, tamén ao cultivo de mexilón ou outro tipo de marisqueo, ou especies de pescado que están criadas como en tanques, onde se alimentan dese xeito, imos dicir, artificial, porque moitas veces están alimentados de pensos pensados para esa especie, pero non deixas de ser pensos, e onde moitas veces poden ter incluso un consumo en casos de antibióticos, non quero facer unha apoloxía contra este tipo de utilizacións,
pero precisamente este pode ser un dos problemas da pesca de acuicultura. Polo tanto, a certificación ecolóxica, a maiores da propia regulación legal que xa hai a día de hoxe na acuicultura e que é moi estricta, pero a pesca ecolóxica o que ten a maiores é precisamente este control de todos os pensos que se lle dan a estes animais, dos tratamentos que se poden dar a estes animais e, sobre todo, a calidade das augas que se lles poden dar. Vale, perdón, que se lles poden dar non, a calidade das augas onde están criados este tipo de animais. A pesca que veña certificada por ecolóxico non ten por que ser galega, pode ser de calquera parte do mundo. Por iso vos poñía a comparativa, o mexilón que veña dado ten que ser galego, mentras que a pesca que veña por ecolóxico poden ser criada en Latinoamérica ou en Asia ou donde sexa. Ten que pasar por todos os controis que exixen a Unión Europea, pero pode ser deslocalizada, vale? En Galicia, que temos producido baixo esta certificación ecolóxica? Si vos podo dicir que efectivamente veñen daqui. Temos unha das maiores producións ecolóxicas de mexilón do mundo, temos unha das producións tamén de algas ecolóxico que se lles chama cultivo precisamente, tamén moi importante dende fai moitos anos, de feito penso que fomos pioneiros en toda España en ter algas ecolóxicas, e temos a día de hoxe comenzamos a ter algún produtor de ameixa e algún produtor de, non me sale agora outra especie, pero témolo aquí na foto. Temos estes tres tipos de bivalvos, temos as algas e despois o resto de pescado que nos chegue a nos como ecolóxico sí que ten que ver producido de outros sitios. Vale? Estas serían as producións ecolóxicas que temos en Galicia como tal, locais e de cercanía. Pero, como podedes ver, a cousa estásenos a complicar porque xa dicimos que na Unión Europea somente se podían certificar a pesca de acuicultura, a pesca salvaxe en Galicia sí que podemos certificar por pesca de rías, pero que pasa co resto da pesca que non ven das costas galegas, que non é pesca de baixura, porque tamén hai moitas especies que nunca van a vivir en unha ría, que teñen que ver de fora. Que pasa con este tipo de pesca? Bueno, pois o problema que temos é que non imos a ter unha certificación nin pública de ningún país que poida certificar pesca que veña de todo o mundo, nin imos a ter ningunha organización que poida facer máis que unha ONG ou unha empresa privada, como sería no caso de MSC. Hoxe non imos falar absolutamente de todos os certificados que podemos atopar de pesca, que son moitísimos, pero vou poñer os máis importantes. E MSC, si é certo que é un certificado que a día de hoxe podemos atopar incluso nos lineais de moitos supermercados. Probablemente vos, a través de moitos distribuidores ou da persoa que vos facilita este traballo, tamén o podedes atopar este símbolo de MSC, porque, como vos digo, comeza a haber bastantes cousas xa moi instauradas dentro da cadea de distribución que están certificadas con este tipo de selo. É un dos selos máis importantes de pesca salvaxe do mundo e o que nos certifica é precisamente esta pesca salvaxe que polo de agora non atopamos outro tipo de certificación que poida cubrir este control. Que mira exactamente? Que me certifica a min cando eu estou a mercar un produto de MSC? Que, sobre todo, o que máis vai mirar é que esa extracción deses animais non teña un impacto que poida ser preocupante na población significativa. É dicir, se eu teño unha especie que poida estar en perigo de extinción, por exemplo, non se podería traballar, ou que sexa unha extracción que esquilme ese banco de animais, vale? Ten que ser unha extracción moi controlada. Teñen que ter unha boa xestión do impacto ambiental, máis aló da extracción desos animais, de como ese barco ou esa flota se comporta nesa zona. Ten que ter unha mínima contaminación no transporte, non pode xerar ningún tipo de malestar en vindar, e incluso ten que ter unha boa xestión das actividades pesqueiras despois xa en terra. Ten que ter toda esa trazabilidade. Polo tanto, se cumplen todo eso, se esa pesca non esquilma, ten unha boa xestión e ese barco ten un mínimo impacto, entonces pode ter ese certificado de MSC de pesca sostible. Que me certifica maiores tamén en MSC? Certifícame tamén a cadea de custodia. É dicir, unha cousa que me certifique que ese pescado foi capturado dun xeito correcto e outra maiores que me diga que ese pescado, dende que saíu dese barco ata que chegou
a miña mesa realmente se lle foi medindo toda esa cadea de custodia que se chama. Entonces, dende o MSC podemos atopar esas dúas certificacións que me garanten que ese pescado que chega á miña mesa é un pescado que lle podemos chamar sostible. Como vos digo, aquí, por exemplo, non hai un análisis de augas ou non hai un análisis do que se come, porque eso pódese facer na acuicultura, pero non se pode facer na pesca salvaxe. É prácticamente imposible. Por lo tanto, ese tipo de cousas non se poden medir. Que mide tamén? Pois hai un estándar propio que tamén están a desenvolver para traballar con algas marinas. Tamén que sexa unha extracción o máis sustentable posible, que non teña un impacto no fondo marino, que non teña un impacto esa actividade pesqueira ou extractiva de algas que poidan afectar o resto da contorna, entonces tamén certificarían este tipo de algas. Como vos digo, comenzamos xa a topar liñais de supermercados en distribuidores, produtos que están envasados que teñen o selo, ou vos poden chegar a vos de distribuidores produtos que non están envasados porque son pescados frescos que poidan ter na súa etiqueta identificativa este tipo de distinción. Outra certificación que tamén é semellante, volve a ser unha certificación que xurde dunha ONG, que non xurde dun goberno, que non xurde dun país en concreto, sino que xurde dunha organización internacional, sería Friends of Sea, literalmente amigos do mar. Vale, dende esta asociación que xurde por parte de membros da Unión Europea, pero que, como vos digo, traballan en todo o mundo, desenvolven outro tipo de certificación que buscan tamén produtos de pesca, en este caso, sí que certifican a acuicultura tamén. Mirad a diferencia. No caso de MSC, soamente certifican pesca salvaxe e algas, neste caso, sí que me certifican tamén a acuicultura. Por que é tan complicado? Por que é tan caótico e por que dun selo para outro topamos tantas diferencias? Porque a diferencia cos certificados que vimos estas semanas anteriores que estaban estandarizados a nivel europeo, hai unha legislación que precisamente os iguala, vale? Pero cando traballamos con certificacións privadas que traballan en todo o mundo, cada organización pode ter a liberdade de poder ter as súas condicións para certificarse. Polo tanto, temos que enfrentarnos a cada certificación por primeira vez, por decirlo de algún xeito, e ver que me está certificando exactamente e que criterios piden, vale? Neste caso, para certificar pesca salvaxe, volvenme pedir o mesmo, que é o máis importante cando falamos en pesca, que esas poblacións non estean sobreexplotadas, que realmente teñamos un control de extracción. Neste caso, eles sí que miran, por exemplo, que cando son técnicas extractivas, que botamos unha rede e que tiramos, que obviamente non tiramos dunha única especie, tiramos de todo, e despois podemos ter descartes, non? Pois neste caso, por exemplo, eles exixen que non teñan un máis de 8% de descartes desa pesca que extraen. Miran tamén que teñan unha protección do fondo marino nas zonas onde se estea a desenvolver esta pesca, que teñan unha xestión correcta de residuos desta propia actividade e da enerxía que gastan e que teñan unha responsabilidade social. Isto é algo que hoxe imos a ver moito en moitas das certificacións, sobre todo privadas, e sobre todo certificacións que traballan a nivel internacional. A parte de mirar tamén o propio produto, hai tamén un control acerca de como está a xente que traballa para capturar ese produto e como están as comunidades que o rodean, vale? Este tipo de certificacións miran tamén esa parte social, que aínda que, como falábamos antes con Jorge, sí que hai esa protección tamén de xeito indirecto cas certificacións públicas, pero neste caso xa no pliego de condicións é unha parte que se exixe claramente, vale? Isto que miran para a pesca, a acuicultura, pois volven mirar, por exemplo, parecido ao que sería unha certificación ecolóxica, que non teñan un impacto ambiental importante, que a calidade de vida dos animais sea correcto, que a alimentación dos animais sea correcto, e nese caso terían tamén esa certificación de acuicultura. Volvo ao último repaso. MSC sería pesca salvaxe, pesca de altura e algas. Friends podemos atopar pesca e podemos atopar tamén acuicultura. Xa para acabar de falar da pesca, que como podedes ver, e deixo moito certificado fora, é bastante caótica, non temos un estándar a nivel mundial, ni temos tan siquiera un estándar a nivel europeo que nos garante toda esa pesca salvaxe. Temos a última certificación da que quero falar, que xurde
de AENOR, que seguro que todos coñecemos a AENOR, que sabemos un pouco do que sería a Asociación Nacional de Normalización e Certificación. É como unha asociación, como un compendio de certificadores a nivel nacional, vale? Entón, a AENOR o que fai é desenvolver ferramentas de certificación para produtos que poden ter un nicho de mercado. En este caso, o que desenvolveu a AENOR foi un certificado específico para atún, porque un alimento que se consume moitísimo, que hai bastante demanda, probablemente non tanto por parte da restauración como de consumidor final, e non tiñamos un certificado que nos garantira que este atún era de pesca responsable. Fijaos, neste caso que lle chama é pesca responsable. Cada un tamén pode empregar a palabra que quere. Por que non podemos ter un atún ecolóxico? E isto é algo que a mí pásame moito no supermercado. Eu no supermercado sempre fago o mesmo chiste, por deformación profesional vou a ler máis que unha biblioteca. Cando entro polo supermercado sempre estou a ver as etiquetas, os certificados e todo isto. E lembrome que unha vez atopei cun envase que poñía atún certificado ecolóxico. Entón, claro, boiteime xa a correr paralelo e o que me topei a darlle a volta era que o que era ecolóxico era o aceite, pero o atún efectivamente era imposible que estivera certificado como ecolóxico. Por que pode pasar isto legalmente? Porque para que un produto este certificado como ecolóxico ten que ter un mínimo legal, non lembro exactamente se era do 60%, o 60% do que viña na lata era aceite, entonces efectivamente podían chamar certificado ecolóxico a ese produto en sí. Pero o atún como tal, que de pesca salvaxe, é imposible que este certificado polo CRAEGA, vale? Polo CRAEGA ou por outro Consello Regulador Europeo. Que pasa con isto? Que neste caso a AENOR encontrou efectivamente un vacío onde non había unha certificación que pudera garantir ao consumidor final que este atún era dunha praxis responsable, fixádevos que non lle chama ecolóxico porque legalmente non podería, e chamalle atún de pesca responsable. Que fai a AENOR para garantir que este atún efectivamente sexa responsable? Bueno, pois ten un sistema de control que controla este tipo de extracción. As redes non poden ser enmallantes, non poden pechar absolutamente a todos os atúns para que non podan sair, teñen que ter maniobras de liberación de especies asociadas, o que falábamos antes un pouco de arrastre, teñen que garantir que esas especies que caen nesas redes poden salirse nun atún e que teñan ese retorno, e teñen que ter despois un rexistro de toda esa información de onde se pescou, con que artes, a través de que porto chegou e como chegou ao noso consumidor. É unha certificación de ámbito nacional, porque, como vos digo, a AENOR é unha asociación española de certificadores, e o que nos garante no atún sería isto. Volvo vos dicir, non imos ter nunca un atún que legalmente poida ser ecolóxico, porque a pesca salvaxe non pode ir nunha certificación ecolóxica europea, polo tanto, ou atopamos certificados nun atún que serían como a AENOR, podemos atopar de Friends ou podemos atopar de MSC, pero nada máis, vale? Estas serían as problemáticas que, como xa vos anunciei, pesca iba a ser complicada. Seguindo con a AENOR, deixando atrás un pouco xa a pesca e introducíndonos noutro tipo de producións que tamén teñen unha certificación a maiores, o que nos atopamos é que a AENOR ten unha propia certificación que se chama de produción de cultivo sostible, vale? É dicir, o que nos chamaríamos unha produción ecolóxica, a AENOR garántenos que esta produción é, pois, o máis natural, o menos dañina posible. Como vos digo, non lle pode chamar ecolóxico, porque volvo vos lembrar outra vez máis que ecolóxico, orgánico e biolóxico está registrado por parte da Unión Europea para que somente os seus certificados a poidan empregar. Polo tanto, que palabra utiliza a AENOR? Cultivo sostible. Para min, algo que ten a AENOR moi bo como certificación é que o nome que lle dá as certificacións son moi evidentes e transparentes. E isto é algo que pode vos parecer que non ten importancia, pero si o ten para o consumidor final. Se eu mostroche que un produto ten un certificado que me di literalmente de produción de cultivo sostible, ti tes moi claro o que significa. Mentre eu, por exemplo, se che digo ás veces IXP, a maioría da xente non ten claro o que é un IXP, vale? Pero cultivo sostible é unha idea que é moi clara de que me están certificando detrás.
Exactamente que me garanten? Garánteme pois, o que temos aquí, que teñen uns bons sistemas de xestión, que favorece a biodiversidade, que ten unha xestión integrada de residuos, control de residuos fitosanitarios, recolección no punto óptimo, control de procesos, quero dicir, hai unha serie de ferramentas que a Aenor me garante que este produto se chega co selo Aenor Produción de Cultivo Sostible, ten que cumplir para que se lle poida dar, vale? Probablemente o produto teña unha produción moi semellante ao que sería a unha produción ecolóxica, a unha produción que levara o folliña verde. Pero, en vez de certificarse ante a Unión Europea, con esa folliña verde, certificouse ante a Aenor, que foi a organización que fixo ese control desa certificación, e foi a Aenor a que lle deu o logo, vale? Esta é un pouco a diferencia entre as dúas certificacións. O produto pode ser o mesmo, pero quen ampara a certificación non é a mesma, polo tanto non se pode chamar igual. Non sei se isto quedou un pouco claro, porque ás veces é un pouquiño lioso. Seguindo con a Aenor, que máis certificacións podemos ter? Certificación en crianza de animais libres de antibióticos. Volve ser un nome moi feo, pero moi claro e moi entendible. Que me garanten? Que son animais criados libres de antibióticos. Sen máis, o naming de verdad que é magnífico, moi claro para o consumidor. Que animais se poden certificar ante a Aenor como libres de antibióticos? Pois aquí tedes porcino, vacuno de carne, polo e avicultura de puesta. É dicir, o que sería produción de ovos, vale? Entonces, a Aenor ten unha ferramenta que me permite garantir que este animal que eu estou consumir certificado por eles están libres de antibióticos. Esta é outra certificación que tería a Aenor. Máis certificacións que me ofrecen dende a Aenor. Certificado de Bienestar Animal. Este é outro nome que a min personalmente encántame, porque é moi intuitivo. Que me garante este certificado que a maiores, este certificado que, como vos volvo a dicir, está emitido por Aenor, que é unha asociación española, pero neste caso traballan contra a organización xa a nivel internacional, de tal xeito que podemos atopar este tipo de certificacións en varios países. Garánteme que este animal ten unha boa alimentación, ten un bo aloxamento adecuado desa especie, un bon estado de saúde e un comportamento apropiado para as necesidades desa especie en concreto, vale? Na maioría dos casos o que me garante que é un animal que está criado en pastoreo, que camiño que ten que camiñar, que non é un animal estabulado as 24 horas, que se alimenta pois eso de pastos, que se lle pode complementar con cebada, pero que na gran maioría non vive solamente de pensos, vale? Iso que me garante este tipo de certificación. E a maiores, o que peza a traballar é que podemos atopar bastante, parte da foto da vaquiña que é moi bonita, nos supermercados, por exemplo, ou outro tipo de distribucións de alimentos é o leite de pastoreo. Para que este tipo de leite se lle dé este distintivo, normalmente esa gandeiría está certificada na maioría dos casos por Aenor como unha gandeiría que ten o selo que se chama Bienestar Animal. Vale. Que pasa con todos estes tipos de certificados? Que pasa con certificado de produto de cultivo sostible, certificado de libre de antibióticos, certificado de bienestar animal ou de incluso de leite pastoreo? Estes certificados, todos, absolutamente todos, se os collemos todos, se collemos un animal que está criado como ten que estar, que está libre de antibióticos, que consume de xeito correcto, o que teríamos é a certificación ecolóxica europea, vale? O que fixo a Aenor foi desglosar por seccións as certificacións que de xeito conxunto darían a certificación europea. Por que o fixo entonces? Primeiro porque podemos atopar algunha gandeiría, por exemplo, ou agricultura, que cumple unha parte pero que non cumple todos os requisitos para certificarse ca Unión Europea. Pero aínda así a ela interésalle topar no mercado esta parte concreta, interésalle chegar ao mercado con esta certificación, polo tanto, certifícase, pues, por exemplo, somente por bienestar animal ou libre de antibióticos, vale? Pero o millor non se pode certificar ante a Unión Europea porque non cumple todos, pero al menos cumple esta parte, pódese certificar. E a Aenor, pues, encontra efectivamente un nicho de mercado que lle permite chegar a todo isto. Que pasa? Este tipo de certificados, en especial o de leite de pastoreo, foi un certificado que se puxo bastante de moda desde fai pouco porque a xente, é como vos digo, é que ten un nome que chama moitísimo, que a xente consumidor final entende moi ben,
Polo tanto, empeza a ter bastante demanda. Digo vos que hai tanta demanda realmente que por parte das administracións sí que se deron de conta que había unha necesidade de lexislar para outorgar un certificado que fose público e estandarizado, e o que se está facendo dende a Xunta é desenvolver, ao igual que se desenvolveu pesca de rías, a Xunta está a desenvolver un certificado que vai ser leite galego de pastoreo, vale? Que aínda non está desenvolto de todo, aínda non está presentado, pero que se vai a empezar a traballar con el. E, de feito, está incluso pensado que as vacas leven un localizador para que efectivamente se poida comprobar que este animal sale todos os días da súa estabulación e que pace dos postos que ten ao seu redor. Que, como vos digo, ata agora, se o topades no supermercado ou no punto que sexa de consumo, vai ser probablemente veña de Aenor, que é unha empresa privada, pero a partir ao mellor do ano que ven ou dentro de 2, se atoparemos un certificado que ven por parte da Xunta, que polo tanto é público, que ten outro tipo de regulamento. Por exemplo, como fixo fai uns anos, co de leite 100% galega. Pasou o mesmo que cos mexilóns, pasou o mesmo que con moitísimos produtos. A leite galega xa tiña unha zona de antes, xa se coñecía, pero o que pasaba é que ás veces incluso traíase leite de fora e envasábase aquí. Polo tanto, o consumidor tiña unha información contradictoria. No envase vía que estaba o leite envasado efectivamente en Galicia, pero non era un leite producido en Galicia. Polo tanto, a Xunta desenvolve este tipo de ferramenta que se chama leite galega 100%, que nos garante que toda esa leite que está nese envase efectivamente está producida aquí en Galicia, vale? Foi outra ferramenta que tiña un nivel autonómico, que non é unha ferramenta que, como podedes ver, ven dende a Unión Europea, e que está, pois eso, que nos garante esa trazabilidade absoluta que está producida aquí. Ao igual que nos pasa con moitos outros produtos, seguro que a maioría de vos xa coñecedes Galicia Calidade, é un certificado que tamén se desenvolve por parte da Xunta, que nos garante que eses produtos que levan ese selo, que poden ser de moitos tipos, pero en alimentación tamén hai, están producidos aquí, están elaborados aquí, e a maioría das súas materias primas tamén veñen daqui, vale? É o que nos garante Galicia Calidade. Por que é preciso desenvolver este logo? Porque pensade que dentro das IGPs ou das DOPs, para que un produto poida estar dentro deses certificados, teñen que ter unha tradición histórica. Eu se mañá fago, eu que sei, un yogur galego, vale, cunha receita moi rara. Ese yogur nunca vai poder ser certificado diante da Unión Europea, porque non podo demostrar que hai unha ligación histórica de patrimonio cultural ca miña terra. É un produto de innovación, é un produto que se fai dende fai pouco, e non podo demostrar de outro xeito. Entonces, ca ferramenta de Galicia Calidade, eu sí que podo certificar ese produto que está producido aquí, que ten esa calidade boa, e que non pode estar amparado por outro tipo de certificación, polo tanto, pode estar aquí dentro, vale? Atopamos moitísimos produtos con este certificado que, como vos vou dicir, garántevos esa calidade e esa trazabilidade de que é un produto galego. E, por último, falando das certificacións autonómicas, podemos atopar a artesanía alimentaria, que é un produto que nace outra vez máis para garantir que a palabra artesano si ten un sentido, que non é solamente un eslogan, unha moda ou algo por el estilo. Este produto artesano cumple uns requisitos, a toda agora podíamos poñer que unhas galletas eran artesanas ou que unhas mermeladas eran artesanas sen ten que cumplir ningún requisito, pero a Xunta este ano xa publicou o Real Decreto que fale de artesanía, do decreto de artesanía alimentaria, que regule todo este tipo de producións. Dicirvos que para que un produto cumpla, sexa artesano, se hai unha IGP ou unha DOP a que poida pertencer, ten que primeiro pertencer ese IGP ou ese DOP. Por exemplo, para que un pan poida ser artesano, primeiro tería que ser da IGP pan galego e logo certificarse como artesano, e no caso de que non teña unha IGP ou unha DOP a que adherirse, se cumplen estes requisitos de que está feito dun xeito tradicional, sostible, que cumple unhas determinadas praxis, si se podería certificar. Vai haber 7 familias de alimentos, entre as que se inclúen produtos de panificación,
produtos de, pues eso, marmeladas, por exemplo, bebidas espirituosas, infusións, vai haber moitos produtos que dende probablemente o ano que ven, porque ainda non están todos os decretos de cada familia, imos poder atopar no mercado que poidan levar legalmente a palabra artesana e que sexa a Xunta que faga ese control de que é artesano e que non. Non vos vou ensinar ningún logo porque polo de agora aínda non o hai. E perdón, que ainda quedan algúns certificados máis dos que teño que falar, pero rematando xa cos certificados que poidan ter un cariz público, imos a falar dos certificados que son internacionais, que son puramente privados e que tamén podemos atopar en moitos produtos. E un deles vai ser precisamente os produtos que son vegetarianos e veganos. Entonces, este tipo de certificacións que atopamos moitas veces xa nos supermercados e que non sabemos exactamente que nos din detrás, neste caso que nos garanten son por parte precisamente dunha organización internacional que, como vos digo, podemos atopar este selo en todas as partes do mundo, que non teñen ningún tipo de produto, o sea, na súa trazabilidade non temos ningún tipo de produto que sexa de orixe animal, na caso de ser vegetariano que non teríamos nin carne nin pescados, no caso de vegano efectivamente que non hai ningún tipo de residuos, ningún tipo de produtos que teñan un orixe animal. E para falar de outro exemplo, contamos hoxe con Cris das bodegas Marqués de Bizoja, que de feito son socios nosos de Slow Food, precisamente por ser unha bodega familiar e tradicional, e que nos van a falar de por que teñen unha liña de viños que están certificados como veganos, que é algo que de primeiras nos podería chocar porque un viño se lle ten que chamar vegano porque en priori o viño leva uva, pero van nos contar como efectivamente este certificado controla de xeito exhaustivo todos esos procesos de produción. Así que nada, Hola, bo día. Bo día a todos. Nada, sí que, como ben comentaba Rocío, sona extraño, non? O tema de dicir que sí. o viño podería denominarse como vegano. Pero sí que ben é certo que hai unha parte do proceso do viño que é a clarificación, donde poden aparecer certas, digamos, técnicas na que se utilice pois, o ovo, ou, por exemplo, proteínas derivadas do leite, ou, por exemplo, xelatinas que proceden pois, do cartílagos de certos animais, sobre todo de peixes. Non? Entón, este tipo de tres ingredientes que comentábamos non estarían permitidos dentro dun selo vegano. Un pouco para ubicarnos de como chegamos hasta este punto de o por que quixemos que os nosos viños tuvesen ese tipo de selo. Básicamente isto marca un pouco o mercado, as tendencias do propio consumidor tamén, non? Entonces, hai unha tendencia alcista, bueno, sabedes que a sostenibilidade é algo que está ahora mesmo moi en auxe, pero bueno, é algo que temos que manter e que perseguir moitas empresas. Sí que é certo que a raíz, pois ben, ou de intolerancias alimentarias, ou de compromisos, ou de éticas propias dunha persoa, pois bueno, decides ter un tipo de alimentación u outro, non? Neste caso, nos detectamos que había un número de preguntas, incluso a propia adega, de si realmente os viños eran veganos, incluso nos preguntan que cantidade de azúcar levan, decir, hai como moita preocupación, digamos, ou hai este tipo de consultas que, bueno, de algún modo, pois, teríamos que amosar tamén, porque pensando nunha gran superficie como un supermercado, realmente o viño non fala, non? É dicir, realmente temos que transmitir esos valores. Entón, sí que é certo que hasta incluso por datos que facilitaban mesmo a prensa ou estadística de propio de consumo indicaban de que empeza a haber unha tendencia alcista e, sobre todo, pois, bueno, vimos que aparecían novas restauración vegana, mesmo nas exportacións hai países nas que priman incluso que teñas este selo vegano, bueno, é derivado un pouco das novas xeneracións tamén. As novas xeneracións buscan outros conceptos e outro tipo de valores nos produtos. Entonces, bueno, eso foi un pouco como arrancamos, era un pouco a escoita tanto de
que necesitaban tanto en consumidor final como bueno, en tendencias que están cambiando no mercado e no consumo, e dai chegamos pois a decidir que deberíamos de plasmar nas nosas botellas o selo como vegano, porque, bueno, como digo eu, son unha persoa que teño problemas con gluten, son celíaca, me resulta moi fácil e moi práctico no lineal ou en calquer sitio detectar cal é o produto que podo comer e cal non. Entendo que este tipo de persoas que deciden por este tipo de alimentación é moito máis fácil a selección o discernir que tipo de produtos están dentro desta digamos, deste tipo de alimentación ou non. Entonces, bueno, hai un pouco por motivo eso, foi mercado, cambio do consumo, novas aparicións de restauración vegana, bueno, eu creo que hoxe en día hasta incluso nas propias redes sociais vese plataformas ou contas solamente de como facer receitas veganas, é dicir, está sufrindo un cambio bastante grande, sobre todo a hora de como nos alimentamos. Pero moi interesante o que contas ti precisamente da trazabilidade, non, do que garanten este tipo de selos para persoas, ou ben como dis ti, que ten unha ética que non queren consumir de outro xeito, por suposto, ou que incluso poden ter algunha incompatibilidade. Eu agora mesmo estou pensando nun amigo que ten problemas ca proteína do ovo e, por exemplo, que lle garanten este tipo de cousas, que está libre dese proceso, ou como dis ti, de proteínas do peixe ou do que sexa, bueno, pois é un valor engadido moi importante a hora de Sí, consumir. o máis visible quizáis é cando vamos ao supermercado que xa empezan a aparecer zonas en concreto, espacios, Sí. metrajes simplemente para ese tipo de produtos, co cal se detecta que realmente hai unha demanda latente. Obviamente non é tan grande, pero sí que creemos que vai a ir sendo máis en alza, non? Pero sí que é certo que xa se pode ver nos lineales este selo amarillo, xa é moi identificativo, Sí. zonas en concreto que solamente son desos produtos en concreto. É dicir, bueno, eu creo que, ou creemos en concreto que é algo que debemos de ter en conta, incluso en restauración. Hai cartas que hasta incluso podes ver menús veganos, é dicir, cando introduces nos teus, Claro. nos teus menús, nas túas opcións, sí que ves este tipo de introducción, co cal entendo, bueno, e os datos están aí, para algo están tamén un pouco os datos que Sí. nos aportan. E falabas antes das exportacións, unha das ventaxas que ten precisamente traballar con unha certificación privada en vez de unha pública estandarizada é o que falaba un pouco todo o día. Claro, as públicas estandarizadas ten unhas ventaxes, pero as desventaxas é que eu se quero exportar a Estados Unidos ou Latinoamérica, o certificado español non me vale, mentas que o certificado vegano que está en todo o mundo, imagino que o mesmo que nos o recoñecemos no supermercado, un estadounidense que na súa carta de viños da súa restaurante o poña, sí que o vai recoñecer, claro. Sí, de feito, pasounos con Canadá, é dicir, Canadá sí que nos indicaba si non tiñamos ese certificado, moitas veces se che veñen con as condicións, non? Que se Claro. valorará ese tipo de produto, e como xa máis Claro. alá, non? Xa hai uns valores engadidos no propio produto. Claro. E ti de que países ves que teñan máis demanda? Porque vos, eu sei A ver, que exportades sí, a moitísimos países, non? sí que E probablemente, Perdón. que probablemente ao mellor non todos os países vos demanden ese tipo de as mesmas certificacións. O mellor en España comenzamos agora a valoralas, pero hai outros países onde xa traballan con elas desde fai moito. Sí, a ver, eu creo que España pasa como casi todas as prácticas, non? Que somos como non os últimos en introducir, sino que somos un pouco máis precavidos a hora de introducir certas tendencias, non? Vemos un pouco que o que pasa no entorno e despois sí que o introducimos. A nivel europeo podo decir que están casi por igual, pero sí que é certo que hai certos países como Finlandia que, por exemplo, fai 2 días chegounos unha petición de precio que sí que xa che din eso, que necesitan que sea o que tiña esos valores de vegano ou mismo ecolóxico, non? Despois, por exemplo, sí que Canadá non lo solicitou, despois Holanda, por exemplo, tamén
aposta por seus valores, pero ese non é tanto é o propio consumidor, e a verdad que bueno, así como hai outros países que valoran pois a cercanía do produto, non? E outros tipos de valores, o propio mentalidade do consumo en Europa xa está bastante extendido o tema do vegano, é dicir, é algo como países, Francia, por exemplo, Italia, Holanda, como vos comentaba, bueno, é bastante sorprende, o sea, a min personalmente, non ao resto do equipo, obviamente, sorprendeme porque moitas veces, claro, o cambio de mentalidade do consumo é moi interesante o tema de analizar o consumo de diferentes países, non? Sorprendeme, por exemplo, Canadá, e de feito consultei co propio selo se realmente era recoñecido ali, porque tiña como un pouco unha idea de que eles a mellor teñen outro selo diferente a este. Comentaronme que para nada, que era un selo bastante recoñecido a nivel mundial, e que nada, con presentar este tipo de documentación a par da información do viño, pois sería suficiente, a verdad. Claro, é que as certificacións internacionais son as ventaxas que teñen, que poden traballar ou ter unha, non depender dunha legislación, poden traballar onde queiran. É un selo como este que leva tantos anos no mercado, é moi recoñecido xa o propio logo, non? Esa cor Sí. amarela, volve ter un nome que eu fago moito fincapé, pero de verdade, se algún día me fago unha empresa de naming, é que farei fincapé en ter nomes claros e concisos. Que me certifican? Que é un produto vegano. Xa está, enténdese moi ben, xa a V incluso é moi intuitiva, e bueno, penso que eso, que ten esa ventaxa de que se poida recoñecer sempre, e que probablemente esa persoa ao mellor xa comprou, pois non sei, un produto elaborado que é vegano, xa veu ese logo, despois chegou o viño e dixo, tamén hai unha certificación en viños, como falábamos, que moitas veces non Sí, xogaban, no, de por que podían ter, e bueno, pois está moi ben. pero sí que latente, perdoa, que é evidente que cada vez o consumidor, Sí, sempre temos que pensar de cara ao consumidor, está pegando un cambio, está habendo un cambio en hábitos de consumo, co cal, bueno, consideramos que é necesario entendelos, escoitalos, estar acorde ao que demandan. E a vos como empresa supúsovos unha inversión forte en certificarvos ou non? Quero dicir, terá un coste, obviamente, pero non sei até que punto. Tes un coste anual, realmente o certificado renovase anualmente. Despois, obviamente, telo certificado e telo que expoñer. Entón, foi un cambio de etiquetaxe, non? É dicir, a Claro. etiqueta, tivemos que esperar hasta terminar as nosas etiquetas de incluílas. Simplemente era incluíla na nova etiqueta. En principio, non. De feito, moitas veces hai xente que di, bueno, agora por ter o selo vegano o produto vale máis. Non, o produto non vale máis, é o mesmo. Realmente nada, foi a inclusión do selo que sería, bueno, o máis correcto para comunicar. Claro, obviamente, claro, sí. O gasto anual, é dicir, non implica máis alá, é moi sinxelo, vamos, non é... Claro, entonces entendo que xa non tivechedes que facer un cambio de produción, que xa antes xa producíades, imos dicir ben, xa nese proceso de clarificación non había ningún añadido, entonces foi máis fácil. Utilizábamos a proteína de guisante, co cal xa tiñamos claro de que non tiñamos ese tipo de produtos, de que usábamos na clarificación. Hasta incluso nos preguntaban se utilizábamos mel. Claro, con mel non pode. Claro, claro. Claro, entonces Este, déxate con dudas, non? A veces, pero non, ao final. que é un produto que nunca se pensa no consumo vegano, pero é que claro, é que é unha produción animal, o menos, claro. Claro, é que, bueno, che comentaba, non? Entonces, bueno, pídenche trazabilidade do produto, despois o que che fan enviarte como unha especie de ficha na que che preguntan certas características do produto e tes que indicar se de orixe animal, Claro. se tal, e nada, bueno, o proceso de papeleo quizás é o máis alargado, Sí. que máis se estende no tempo, pero despois todo é realmente aposta que mereceu a pena, verdad? Pois nada.
Pois nada máis, eu invito-vos aos que estedes escoitando que vaiades, cando se poida, que vaiades por Marqués de Vizoja a visitalos, porque a verdade é que xa vedes aquí que as vistas son preciosísimas. Nos fomos de visita, como vos digo, porque son socios nosos, e a verdade é que foi unha mañá preciosa todos os espacios que teñen e ver in situ esas producións e esas boas praxis, que tamén hai que poñelo en valor. Moitas gracias, Veña, Rocío. pois nada, E a sí. todos, moitas gracias. Chao. E seguindo con este tipo de producións, como vos digo, que son privadas, que teñen, como vedes, vantaxes e desventaxas con respecto das públicas, seguimos ca seguinte, que sería unha produción que se traballa a nivel europeo, que xa podedes atopar tamén moitos niveles de supermercado, que son o aceite de produción sostible. Neste caso, volvemos a topar o mesmo xogo de palabras. Non pode ser ecolóxico porque non ten unha estandarización europea, o que ten é unha certificación a esta produción que lle chaman sostible. De onde ven esta certificación? Esta certificación xurde da asociación que se chama de Olio, que é unha asociación de produtores españois e italianos, principalmente de aceite de oliva. Entón, que fan eles? Desenvolven un protocolo que garante que estas producións que xa están de xeito natural producidas en extensivo, todos sabemos como é un olivar, os procesos que se lle fan, desenvolven este certificado que garante que son técnicas tradicionais coas que se traballan con variedades que non teñen ningún tipo de fitosanitarios que poidan ter unha síntesis química e que se produzcan deste xeito sustentable. Polo tanto, volvo vos dicir, ao igual que Enor, teñen a palabra produción sostible, porque isto non está recoñecido pola Unión Europea, non está rexistrado, vale? É como se fora unha marca, é como se eu mañán fago tenis, non lle podo chamar Nike porque xa está rexistrado. Pero neste caso o que nos garanten é que esa boa praxis. E como vos digo, atopamos xa isto en bastantes marcas comerciais españolas e italianas, imos atopar este logotipo. Outro das últimas que quero falar sería a de Fairtrade, que é outra certificación internacional que podemos atopar en moitísimos produtos de todo o mundo, aínda que teñen unha praxis que se pode considerar sustentable, o que realmente me garanten este tipo de producións é que sexan de comercio xusto, que esa parte social que, como vos digo, este ben cuberta, que esas traballadores teñan un trato xusto, teñan unhas condicións xustas de vida, é un produto que podemos é unha certificación que podemos atopar sobre todo en produtos que sempre van a estar producidos fora, como por exemplo o café, o chocolate, panela, por exemplo, ese tipo de produtos que sabemos que están localizados en países de clima moi cálido, que en Europa nunca se darían ou nunca se darían de calidade. Hai moitas organizacións que traballan parados por este selo porque garanten este tipo de boas praxis. E a día de hoxe, como vos digo, no mercado podemos atopalas en restauración e en moitos lineares de supermercado. E outra certificación que de feito é moi semellante é a de Rainforest, que seguro que todos recoñecedes pola raniña. É unha certificación que de feito a veces traballa directamente asociada con Fairtrade, volve garantir que ese impacto de esa produción é sostible, neste caso está sobre todo pensado para zonas forestais, é dicir, por exemplo, que sexan unhas boas praxis se están cercas de Amazonas, por exemplo, non se permitirían un produto que implique unha deforestación ou que poidan causar un dano a todo ese ambiente que rodea esa produción. Como vos digo, con Fairtrade non son exactamente unha produción ecolóxica, volven a non ter ese nome que sexa ecolóxico, orgánico ou biolóxico porque non poderían traballala e, como vos digo, ídela atopar sobre todo en cafés, chocolates, azucres ou produtos que aquí sabemos que non se van a producir. E xa por rematar todas este tipo de certificacións que, como podedes ver, foron bastante amplias e de moitísimos tipos. Quero vos lembrar que nós traballemos con este tipo de certificacións. O que estamos axudando é a conservar a biodiversidade, a conservar todo o medio ambiente que nos rodea e todo ese ecosistema que rodea ese tipo de producións.
que estamos a fomentar a conservación de técnicas agrarias, moitas veces, de como veíamos no caso da pesca, son pesca artesanais, son artes de conservación que estamos axudando a garbar, estamos axudando a protexer moitísimas receitas e todo ese patrimonio gastronómico ao redor, estamos ademais a axudar a moitísimos casos a esas pequeñas producións, a esas pequenas explotacións familiares que están a traballar con este tipo de boas praxis. E, por último, para nós, estamos a axudar a fomentar o consumo responsable nos nosos establecementos, a dar visibilidade desas boas praxis, e estamos a ter unha ferramenta que nos permitan distinguirnos ante a nosa competencia con eses os produtos que nos estamos a consumir. Sei que hoxe di moitísima información e que foi bastante non confusa, pero sí un chisco caótica, porque, como vos digo, eran os certificados que íbamos a topar moitos tipos, de privados, de ámbito local e de ámbito público, pero quería vos contarvos todos estes certificados porque sei que os estades atopando xa nos produtos que vos manexades, e que, como vos dicía, no caso da pesca, que é un sector tan complicado de certificar, atopamos certificados que veñen de moitos lados e tiña que contarvos un pouco todo este batiburrillo de información. Non sei se tedes algunha dúbida de todo o que dixemos hoxe, algunha pregunta, algún certificado que mellor non expliquei ben, ou quen están parando estes certificados, ou de onde veñen. Se queredes que volvamos a falar de algún especial, do que sexa. Pues non hai, Hola, creo que non. Rocío. Mira, Sí, simplemente decirte que hay aquí bueno, Noemí, hay un comentario que non sei sí. se referencia. Bos días, sí que é certo que o produto galego ten máis aceptación como garantía de calidade entre os clientes, pero aínda hai moitos locales, sobre todo no caso do polvo, que din que prefiren o marroquí porque non espelexa e facilita a cocción. Efectivamente. Efectivamente, este é un problema que temos moito na loita do polvo marroquí ou incluso de Mauritania, que máis ou menos teñen unhas características parecidas. Como falamos xa un pouco ao principio, o polvo que ven das rías galegas ten outra textura, é moito máis duro, moitísimo máis duro, porque é un animal que está a comer realmente moitísima proteína, que está a comer xa outros moluscos. Entón vai ter unha cor distinta, pero o certo é que, efectivamente, como di este comentario de Noemi, espelexase moito. Entonces, o triste foi que o cliente acostumouse a comer o de fora que non lle cae tanto a pel. Entón, cando o ponen no plato, pois como que lle molesta este tipo de pelsiña, que non debería, pero bueno, que xa nos acostumamos a eso. E despois, a hora de cocer, se é certo, sí, Noemí está a volver a falar, está a dicir, a hora de mercar para a restauración, teríais algunha listaxe de proveedores que traballen con produtos destas certificacións ou teníamos que ir vendo nós? Vale, Noemí, eu se queres que non teño un listaxe agora mesmo que che poida dar, pero se vas a Pesca de Rías, efectivamente, a páxina que pos Pesca de Rías, aí tes que ter todos os produtores que están certificados con eles, e se che poden dar unha lista de onde mercar polvo de Galicia. Problema que ten o polvo de Galicia. En Galicia consumimos tanto polvo que é imposible que todo sexa galego. Imposible. Aínda que cambiáramos todas as mentalidades dos restaurantes e sobre todo dos consumidores, aínda que os consumidores comenzáramos realmente a valorar do xeito que temos que valorar o polvo galego, que probablemente tiveramos que pagar un chisquiño máis, porque que hai menos produción, que o restaurador teña que entender que ten que botar máis tempo cociñalo, porque efectivamente é unha carne máis dura e leva máis tempo cociñalo. Non hai abasto para todos. Se queres traballar con polvo de aquí, como che digo, en Pesca de Rías, podelo topar, aí podes atopar a listaxe dos que están dados de alta con eles. Se queres incluso, non sei se podo, creo que sí, estou abrindo a páxina que non me vedes para compartila con vos, xa dende o chat.
creo que xa vedes, chámase de onde son xunta.gal, e aquí poderíades ter a listaxe de todos eses produtores. Entidades asociadas. Aquí está. Creo que estou compartindo. Entidades certificadas, lonxas e centros de primeira venta autorizadas. Sabedes que vos non lle podedes marcar directamente o produtor, nunca. Neste caso, por lei, todos os produtos de mar teñen que pasar por unha lonxa ou por un sitio que teña un control destes alimentos, de centros de depuración, efectivamente, distribuidores de pesca e marisqueo, e aquí podedes atopar a lista deses produtores que traballan. Entidades adheridas como... A ver se me carga. Bueno, pues aquí están, entidades adheridas. Podedes ver que efectivamente hai pescaderías e empresas de hostelería que están asociados, e en produtos que poidan estar dentro da marca, aquí xa atopades, vale, o tipo de especies que poden estar asociados dentro de pesca de rías. Pero sí, é como dis, é un problema polo que falamos, porque o pulpo galego vai ser un chisquiño máis caro, non hai a produción que temos de pulpo que nos chega de 2 países distintos e que prácticamente comemos aquí todos, e desgraciadamente eso, que o consumidor xa está feito a iso, que non se despelexe. Si é certo que claro, ten menos mermas, vale, pero o sabor que ten o pulpo galego, eso non se pode comparar con nada. O sabor, o cheiro, a cor que deixa xa, non sei, se faz un arroz, como tingue, todo. O sea, é un produto, eu penso que casi gourmet xa a día de hoxe se comparamos co outro. Pero é certo que, como todo, ten que ter unha parte de educación gustativa para todos e de concienciación para consumir ese tipo de produtos. É complicado, como vos digo, bastante complicado. Incluso é complicado atopar unha empresa envasadora que traballe cunha conserveira de pulpo. A maioría dos envases que atopades de conserveiras, a gran maioría deses produtos é pulpo que ven de fora, que se elabora aquí, porque aquí temos esa tradición de comer pulpo, pero elaborase pouquiño con pulpo galego, pouco. Podedes atopar algo, pero pouco. En este caso, se topades ese produto elaborado que ten o certificado de pesca de rías, aí sí que podedes estar 100% seguros de que é un pulpo galego. 100%. Non sei se hai algunha pregunta máis. Bueno, Rocío, aquí non temos, por lo menos na sección de preguntas e Vale. respostas non hai nada, no chat non temos nada, non sei se tedes algunha pregunta, temos aquí uns minutiños para antes de desconectar. De todas formas, agradecer a Cris e a Jorge a súa colaboración e participación no día de hoxe. A ti, como sempre, Rocío, moitas gracias. Decirvos a todos bueno, que retomaremos o programa de Gastronomía do Camiño, estes webinars, despois do verán. Esperemos que este verán vaya todo moi ben e que sexa unha temporada boa despois deste período tan malo e tan incerto que acabamos de vivir. E nada, xa nos vemos entón en setembro. Xa vos pasarei tamén os enlaces coa información e co test para que podades certificarvos e nada máis, quedamos en contacto todos entón. De acordo? Pois nada, un saludo a todos. Gracias, Rocío. Gracias, chao. Chao.